estes días estánse a producir xa na costa moitos derrubamentos de distintas vivendas. E por qué? Porque estamos constatando unha realidade tozuda e obxectiva, Bernardo, e é que o mar cada vez se está comendo máis anacos da nosa costa, non? Un avance imparable do mar que ameaza cada vez, efectivamente, máis vivendas e máis infraestructuras. Un exemplo atopámolo na ría de Vigo, onde o litoral podería retroceder, ollo, ata 12 metros nos próximos 25 anos. Ou tamén na Mariña de Lugo, onde o mar tamén gaña terreo afectando paseos, estradas, vivendas e mesmo a propia liña do FEVE, do tren. Os expertos piden medidas urxentes de contención e tamén de adaptación fronte este fenómeno ligado directamente ao cambio climático que provoca inundacións, erosión e calor extrema que complican a vida das persoas que habitan preto do mar. Traémoslles hoxe o caso de Rebeca, unha veciña de Bergondo, leva 11 anos agardando por un muro de contención para evitar que o mar acabe derrubando a súa casa, Tania. Moi bo día, compañeiros. O imparable avance do mar provoca que as vivendas, a xente con vivendas que teñen ao lado das costas, vivan con medo por mor de que os cimentos que sosteñen esas casas se veñan abaixo. É como o caso de Rebeca. Moi bo día, Rebeca. Bos días. Ti tes unha finca aquí pegadiño ao mar, pero finca que xa perdeches un cachiño de terreo, non? Un cachiño moi grande, e ademais hemos de dicir que nós non tiñamos a finca preto do mar, senón que tiñamos dúas fincas máis por diante, por iso non hai un muro, porque no seu tempo, cando se podía facer, había outras dúas fincas e nós non tiñamos acceso ao mar. Porque dende cando levades sufrindo este problema de que o mar vai collendo terreo? Eu levo con este problema desde o 2015, pero xa antes meu pai. Desde o 2015 puñémonos de acordo todos os veciños afectados, que somos bastantes, aquí no Concello de Bergondo, e cedemos gratuitamente o terreo para que Costas fixese unha obra de contención. A día de hoxe, o proxecto está aprobado, ten dotación presupuestaria, pero levamos meses e meses sen saber nada de cando van comenzar, porque as administracións envíanse unha a outra a pedra. Costas di que o Axuntamento o Concello non lle ha dado as terras e o Concello di que está esperando unha encomenda. E, mentras tanto, con estes temporais, pois a terra vai caendo. Claro, me imagino tamén con este inverno que houbo de moitísimas choivas, de moitísimos temporais, a situación se agrava máis, non? Moitísimo máis. De feito, caeu un bon trozo e o noso veciño perdeu unha parte moi importante do terreo da súa finca. Tío, que tes medo é que en algún momento isto chegue xa á túa casa e que acabe derrubándose, porque o cimento está bastante blando xa, non? Eu teño medo pola miña casa, teño medo polos meus fillos, porque esta é a casa familiar, eu teño nenos pequenos, as casas que están preto da costa non poden cerrar, entón temos aquí un desprendemento de varios pisos, en calquer momento ou cae un fillo ou ven a xente que se pon o pé do talud, sufren accidente, é que isto é unha situación moi perigosa para todos. Claro, hai que decir que aí abaixo está a praia, a xente pon as tumbonas e pon as súas cadeiras para tomar o sol pretiño deste muro voso, bueno, muro que é o que pedides, que se faga un muro de contención. Rebeca, moitísimas gracias. Esta é a problemática que están a vivir estes veciños de aquí de Bergondo.